Ben, pois dou paso á conversa que vai a ter lugar entre, dous autora e autor cuxos nomes foron saindo de xeito casi constante durante toda a mañá. Obviamente, dúas persoas que necesariamente fan que repensemos ese paradigma do que estamos a falar. Por un lado, vai a participar Ana Figueiredo, grazas a Ana e a Xesús por aceptar o convite. Ana, como xa é obvio, porque saiu varias veces a súa novela, é autora desta novela que Os bicos feridos, publicada no 2018, non? Gañadora do premio Viaductos. Ana é doutora pola Universidade de Sheffield, pero leva traballando no ensino... Bueno, pero non, leva traballando, perdón. Leva traballando no ensino galego dende o 2019. E tamén, activista cultural, autora de relatos curtos. E Xesús é xornalista, traballa, ainda que estés en excedencia, non? Queda pouco xa, que tal o tic-tac, para La Voz de Galicia, é autor dunha das novelas que van a marcar un antes e despois, coido, nos estudos galegos sobre a migración, Virtudes e misterios, gañadora do Premio Nacional, foi? Do Premio Nacional. E do Blanco Amor. E do Blanco Amor. Carai, que sorte. E o que lle queda. E o que lle queda. Pois en máis, dou paso a vosa conversa. Graciñas. Gracias a ti. Por orde alfabética. Por orde alfabética, de nome. Hola, bo día a todas e todos. Supoño que se escoita ben. Xa nos presentou María. A min, a verdade é que despois da charla de Ana, que me levou a moitos espazos nos que quizáis non estaba preparada para vir un xoves pola mañá emocionalmente, e me fixo recapacitar en moitas cousas, eu creo que me quero presentar así. Bo día, eu son Ana Figueiredo e son emigranta, porque a verdade é que é certo, estamos aquí e é un momentiño que sí que salta cando estás en compañía de persoas que pasan pola túa mesma experiencia ou que teñen un background cultural semellante, que volvemos a falar de puntos en común que igual quedan guardados noutros ámbitos familiares e culturais, e hoxe saíron moitos a colación. María tivo a xentileza enorme de convidarme a vir aquí e decirme vas falar con Xesús Fraga. Eu, desde abril, máis ou menos que mo dixo, levo co síndrome da impostora en riba. Intentei vestirme cómoda, que é un truco que me di sempre un dos meus mellores amigos, que Diego Seixo, e fotógrafo, sempre vai cómoda que dá seguridade. Tiven a sorte de coñecer a Xesús noutra leria cultural, non o coñecía de absolutamente nada, e maravillábame esa desde Reo, pero como persoa coa que compartir anécdotas, e tamén como persoa que estivo, que é dali, non? Que é de Londres, que vai e ven ao longo da súa vida, pois atopei eses puntos en común, que a veces non significan nada con outra persoa, como convidalo a unha conca de té, pero cando convidas a unha conca de té a unha persoa que ten esas raíces en Inglaterra, significa, hai un subtexto que vai alén dese desveraxe. Eu hoxe me trouxen o té porque teño a voz tomada, como podedes ver, e ca auga vai a ser horrible, o sea que me trouxen posto da casa. E iso, sobre todo, moitísimas gracias a María e ao Consello da Cultura por deixarme estar hoxe aquí con Xesús. Vamos a parolar un pouquiño da emigración. Eu trouxen un dos seus libros, eu vou vos contar por qué, para que non pensedes que, e Xesús que non trouxo de Ana? Non foi a traición, non estaba pactado, pero eu creo que polo menos no meu caso e de moitas emigrantes, unha das cousas que máis reflexionas unha vez que estás traballando no alén de María,
é a posta en valor do que deixas na casa. Desde o queixo de tetilla, que ali en Inglaterra o booby cheese xa o nome lles parecía fantástico, obviamente a comida, as persoas, pero, bueno, pues, eu nací no 79, fui criada como él, con moitísimo input da cultura anglosaxona, e cando chegas a Inglaterra, esas enormes librarías, no meu caso, as persoas que nos gusta a cultura, pois vamos a eses lugares, ves os libros dos teus autores e autoras favoritos, e van a ir os teus autores e autoras favoritos, casi sintes como unha alegría que saquen un libro novo, casi é unha cousa familiar, como te alegras de que un curmán ou unha irmá gañe un premio ou teña éxito. Entón, eu alégrome moitísimo do percorrido deste libro. Para min, eu sei que el se alegra moito máis, non? Pero de verdade vos digo que cando sae esa nova do Premio Nacional ou cando saeu esa O Blanco Amor e eu aínda non o coñecía, foi unha alegría, foi pois, do mesmo xeito que o Nobel deste ano, non? Sentíme moi contenta e a min, pois, gustame levar este pequeno token conmigo. E xa din moito a lata, o sea que che toca falar, Xesús. Moi ben, moitísimas grazas pola atención e pola paciencia. Grazas ao Consello, a María e a Ana por ir entrando xa en materia para que logo non se nos vayan os minutos. Eu relín onte o libro de Ana, rematei onte a relectura. É un exemplar da Biblioteca Pública de Betanzos, porque o meu agora mesmo está nunha caixa en algún dos 4 rochos, en terminoloxía luguesa, do piso que temos en aluguer. Así que prácticamente o 90% da miña biblioteca está desaparecida e aí está o libro de Ana, co cal non o trouxen hoxe. Parecíame demasiada responsabilidade perder o exemplar da biblioteca. E a relectura do teu libro fíxome tomar unha serie de notas sobre moitas cuestións que xa foron saindo esta mañá, creo que sobre todo o tema da precariedade. Así que para non volver outra vez a esa roda de muiño, pois eu preferiría ao mellor empezar falando de outras cousas. Durante a túa exposición chamoume moito a atención que te presentaches como son Ana e son emigrante. E iso fíxome lembrar a un traballo que fixo un emigrante betanceiro que estivo moitos anos no Reino Unido e agora, digamos que ten un pé posto en cada país. A súa muller é inglesa, os fillos siguen vivindo alá, el vive en Betanzos. Tivo unha experiencia vital moi interesante, como tamén tivo inquedanzas de compartila, pois escribiu unha monografía que se publicou como unha separata do Anuario Brigantino. Aí falaba como cousas entrañables, como el emigrou sin coñecer nada do inglés, que esa é outra diferencia que podemos establecer entre as migracións anteriores e as migracións actuais, é dicir, como os procesos de transformación social de alguna forma homoxeinizan tanto o lugar de partida como o lugar de chegada. Cando a miña avoa Virtudes emigra a Londres no ano 61, non sabe inglés, ningunha palabra, pero é que nunca estivera no estranxeiro. A cidade máis grande que visitara era Vigo, e para iso foi o día que embarcou. Agora, eu creo que neste mundo hiperconectado esas diferenzas se reducen moitísimo. Pero este home tirou de enxeño, e como sempre lle gustarán as novelas da Agatha Christie, mercou a mesma novela en castelán e en inglés, e ia comparando ambas, palabra por palabra, para aprender o idioma. E agora fala un inglés prácticamente de nativo. Pois este home finalizaba a súa contribución, que é interesantísima, cunha lista dos betanceiros que emigraron ao Reino Unido. E aí estaban os meus pais, pero eu non. E aclaraba, non considero emigrantes os fillos dos emigrantes. Bueno, eu entendo que as taxonomías moitas veces teñen unha razón de ser e teñen, ás veces, unha arbitrariedade, en algún momento tes que acoutar. Pero claro, decía, se eu non son emigrante, que son entón? Nacido fora, logo volverei aos termos de fora e dentro. A miña familia estaba no Reino Unido, pero tamén en Francia, na República Dominicana, en Venezuela, en Argentina.
a emigración tivo unha importancia decisiva na miña vida, non? Daquela, de alguna forma, teño que reapropiarme, non, deste asunto, non? E, ademais, creo que moitas veces pensamos niso precisamente en termos de dentro e fora, non? A Galicia territorial, a Galicia extraterritorial. Si a min me gusta precisamente o concepto de diáspora é porque eu interpreto nel unha concepción non en termos opostos ou antagónicos de dentro e fora, senón de conexión, de rede, non? Todo isto que se fala agora, non, do networking, creo que eso existe desde sempre, non? Igual que as migracións existen dende o neolítico, non? A poboación humana está en perfecto proceso de mobilidade, non? Ás veces forzosamente, ás veces pola propia vontade, dá igual as normas, as fronteiras, os medios de transporte, é un proceso que eu creo que nunca vai ter fin. Claro, esa concepción de dentro e fora moitas veces tamén lévanos a ver a emigración dende ese punto de vista, non? No libro de Ana hai un momento no que a súa personaxe, Olivia, di que cando eu volva vou ser a inglesa, non? E iso lembroume a unha familia do meu barrio, Betanceiro, de Bellavista, dunha familia no que el estivo migrado en Suíza casi 40 anos. 40 anos separado da muller e do fillo, que vivían en Betanzos. E o fillo e a nai separados do pai e do home. Só viña nas festas de agosto e no Nadal. E ela chamábase, ou chámase, que hai moito que non a vexo, Dorinda, pero a xente chamáballe a Suíza. Unha muller que nunca pisara a Suíza, pero chamábanlle a Suíza porque o home estaba emigrado alá, non? E, home, é unha mágoa, non? Que chamándote Dorinda, que te chamen a Suíza. Claro, hai como unha exclusión, non? Ou como unha, non sei como dicilo, como unha negación, non, desa galeguidade, por decirlo así, non? Si es a Suíza é que deixas de ser a galega, non? Para moita xente esas cousas non poden convivir, non? Aínda que outros pensemos que pode ser a Suíza nun lugar e a galega noutro, non? Ou nos mesmos sitios. Así que eu atopei esa reflexión, non? Esa conexión que me pareceu moi interesante, que nos pode dar pé a falar diso, non? De ser a inglesa. Eu era inglesa. Eu, cando viña aquí, era inglesa. Cando chegaba a casa, a miña avoa, o primeiro que me decía era: tes que volver, non quedes alá. E despois, cando se veía algo en Inglaterra pola televisión, decíame, bueno, miña avoa sempre me chamou Belén, isto é un secreto oscuro, non? Pero, Belén, mira, aí está o teu país. E probablemente cando empezou a decir iso, eu levaría en Inglaterra 3-4 meses, non levaba máis, porque como unha das diferencias que hai no libro de Xesús e o meu, e falo simplemente das diferencias temporais, non? Porque despois, pois, cada un é un libro distinto. E iso, que Virtudes se vai no 61 e Olivia se vai no 2000 e pico. O sea, non, os tempos cambiaron moito. E non, pero cambiaron moito, non? Virtudes vaise, como diste, sin saber o idioma, Olivia vaise porque sabe o idioma. Non se vai a Alemania porque non sabe o idioma. E tampouco sabe falar inglés, por moito que pense que sí. O sea, estudou inglés no instituto. E ten un título que di que sabe inglés, pero cando chega ali e lle falan inglés, entende que non está entendendo o idioma que se usa na rúa. Como que igual lle era mellor coller o libro de Agatha Christie e ir comparando e aprendendo e ver máis tele. O sea, entón aquí é inglesa. A miña avoa me veía como inglesa e para a miña nai, cando falaba de... igual non debín mencionala, de cando eu estiven en Inglaterra, eu non estaba emigrada. Ana pasou un tempo en Inglaterra, como podía estar en Punta Cana tomando solo unha semana. Pasou un tempo ali. Entón, cada un tiña esa percepción, pero desde logo para os meus amigos era inglesa. Cando chegaba aquí, pois que eu viña de ler Vieiros e todas esas plataformas virtuais que nos mantiñan informados, hoxe sería de outro xeito, porque sí que poderíamos acceder a moitísima máis información do país en real time, non?
Eu acórdome que eso, ademais, fan 20 anos do Prestige, coincidiume ali, estaba dentro dun laboratorio en Oxford, estaba cos meus dous xefes, un de Irlanda e outro de Swansea, e non entendían por que eu me enfadaba tanto. E non entendían por que me enfadaba tanto co goberno, e por que quería participar. E eu intentaba explicarlles o que estaba saindo mal. Me decían, pero non, se eles o votaron ten que estar ben. E decían, non pode ser que persoas dunha universidade me estén mostrando este argumentario. Dicía, pero que máis te dá se ti non vas volver? E dices, bueno, eso ti non o sabes. Entón eu ali seguía sendo de Spaniard e chegaba aquí enfadadísima co tema do Prestige, querendo ir como voluntaria, querendo que houvese eleccións xa e votar. Outro tema é o que tes que loitar para poder votar cando estás fora. E aquí era, pero que máis te dá se ti non vas volver? Se ti xa és inglesa, non? Temos amigos agora, amigas en Francia, que tamén son profesoras e viven na precariedade, teño amigos en Alemania que son profesores e non viven na precariedade, e eu creo que a sociedade de aquí como que perdeu a esperanza de que volvesen, que son un nome nas anécdotas querido, acordado, que se lle mandan mensaxes de WhatsApp e que cando veñen aquí intentas ver, pero que realmente coa inglesa non contan. Contan máis a inglesa cos de aquí que os de aquí cos de fora. E esa barreira, pese a que a comunicación é distinta, aínda pervive, porque, por exemplo, Virtudes mandaba cartos a casa. A Virtudes necesitábana. E a abnegación da túa nai, cando vai a traballar, pese que ela quere ser mestra, tamén é totalmente, bueno, é necesaria, é impostada, non pode elixir. Entón, as persoas, as túas tías, nese caso, aquí, teñen que contar coelas. E dentro da sociedade, que no libro falas moito dos irmáns disculpade, García Naveira, se necesita ese input do que ven de fora. Pero eu creo que na actualidade o que sae para traballar noutro país ou noutra rexión, como Gonzalo Hermo, co tema de Barcelona, sae por necesidade propia, pero que non, claro, xa non tes esa necesidade de enviar cartos a casa. Xa tes unha marxe de maniobra un poquinho máis ampla. E como decía Ana, o perfil da persoa emigrante agora mesmo é un perfil, en xeral, máis preparado. Entón, pois, creo que tamén temos esa ferramenta para, como estamos facendo, pois eso, Eva, Ana, María, ti, Gonzalo e un montón de persoas que estamos fora, de implementar, que non todo é malo, todas as cousas que vemos e que vivimos para comunicalas tamén e facer que as narrativas galegas sexan o máis, non sei, unha crisálida realmente de experiencias, porque somos unha crisálida de experiencias, temos moito que decir, podemos escribir ou podemos aspirar a escribir como Julian Barnes porque temos os contactos para facelo e as experiencias, aspirar, oxalá chegemos, non? Devolvéndose así un poquinho a pelota, a min gustame moito tamén esa implicación que hai sempre no teu libro de, por exemplo, o teu pai, non? Que non sabía, hasta que lego o teu libro, que foi o único que conseguiu facer voar o globo aquel ano fatídico de que en Betanzos non saiu non voou o globo de San Roque. Esa diferencia existe, quero dicir, na emigración dos nosos pais e dos nosos avós, que sí que buscaban chegar aquí, ainda que chamasen os suizos e os ingleses, e participar nas festas patronais. Esa persoa, amigo de teus pais, que non podía chegar ás festas patronais, pero mandaba... A fajía de carnés. Exacto. E mandaba os cartos igual. E que estaba todo orgulloso de que se dixera tal persoa puxo 5.000 pesetas para as festas parroquiais. Esa implicación ahora cos que vamos, ou que seguimos indo, ou como decía Ana, no fondo pensamos, se non me saco as oposicións, podo volver a Inglaterra e malo será. Tú ves que sigue, nos desconectamos un pouco máis. Claro, eu creo que hoxendía un emigrante que estea fora non necesita facer o seu propio globo de Betanzos para votar o 18 de agosto, porque o que fai é seguilo en streaming, non? E conéctase e pode velo, non? Creo que a comunicación é un elemento clave en todo isto, non? Unha das miñas curmás estivo vivindo en Paraguai 3 anos recentemente, acaba de volver pois antes da pandemia. Ela e o seu home traballaban ali nun colexio. El era, creo que, o xefe de estudios, ela era profesora e tiñan 2 fillos pequenos. Prácticamente todas as semanas se comunicaban cos avós por Skype, non?
eu entendo que, como din agora os médicos madrileños que se rebelan contra as teleconsultas que lles impón Ayuso, eu non podo facer unha exploración torácica, non, por streaming. Entendo que o contacto virtual non sustitúe o contacto persoal, pero é unha ferramenta que non existía hai 40 anos, non? Eso creo que intervén moito nas dimensións emocionais, non, do esgazamento e da digamos, dese elemento, non, de illamento e de separación. Pero tamén creo que cambia moito as expectativas e as ideas coas que ti vas, non? O crítico musical Nonito Pereira, cando era mozo nos anos 60, collía unha emisora de onda curta e iba aos pés da Torre de Hércules para captar as estacións de música británicas para escoitar rock and roll, non? Os Animals, etc. Aquí non se escoitaba eso na radio, non? Nos 80 eu tiña un Walkman con sintonizador de radio e grabadora e gravaba os programas ingleses cada vez que iba, non, a Inglaterra, e logo regravaba unha selección desas cancións e as facía circular entre os meus amigos, non? Eu era como un nódulo de difusión, non? Os amigos que volvían da emigración, o primeiro que facíamos no verán era saquearlles as cintas, non? Para estar ao tanto das novas músicas, non? Eso agora non ten sentido, porque cun clic tes acceso a todo, non? Co cual, creo que eso varía un pouco as expectativas, non? Ti xa non viaxas dende unha dictadura no que as mulleres teñen unha posición social e institucional subordinada, que non poden sacar un pasaporte sin o permiso do home, etc. Pero claro, de alguna forma crea esa expectativa, non, de estamos en pé de igualdade, somos europeos, e logo chegamos ali, claro, pois temos que facer traballos que non nos gustan, non? Nese sentido, creo que tamén sería interesante examinar en que medida as frustracións son froito da emigración ou froito de outras circunstancias, non? Ás veces, o paso do mundo ideal universitario ou da adolescencia coas súas cousas ao mundo laboral trae experiencias negativas, non? Eu lembro no primeiro traballo no que estiven, en Lugo, en Radio Voz, un dos meus cometidos todas as mañás era coller o periódico, sentaba nun estudio, collía o xornal e decía coa miña mellor voz, Radio Voz Lugo, notas necrológicas. El señor don Jesús García García falleció el 27 de los Corrientes, confortado con los santos sacramentos. Facía unha pausa dramática e decía, descanse en paz. Su familia... Aprendín moito da toponimia luguesa, porque había un servicio de ómnibus que percorría todas as parroquias, e daquela Tirimao, Piúgos, todos eses sitios que para mí non dicían nada, empezaron a ter. Claro, é tentador decir, para isto estudiei eu 5 anos de xornalismo para ler, non, notas necrolóxicas na radio, cando eu, en realidade, a miña primeira opción era emigrar, era rematar a carreira e marchar a Londres, non? E logo, bueno, pois saíron as prácticas deron lugar a un contrato, etc. Non? Claro, eu tiña que redimensionar eso, non? Decía, bueno, pero que o meu traballo non só isto, son máis cousas, non? E algunhas serán boas, outras serán mellores, outras non o serán, non serán satisfactorias. Hai que ter un pouco de perspectiva, non? E non caer un pouco nese desacougo, non? Para min, claro que foi... eu non entendía moitas cousas do mundo laboral, non? Eu ia á presentación dun ciclo de cine, para min o importante eran as películas que votaban, non? Para a miña xefa o importante era saber canto lle custaba o concello o ciclo de cine. E me botaba broncas por non preguntar canto era o orzamento, non? Dábame paso dicindo... na radio, hoy se presentó un ciclo de cine en el ayuntamiento que costará 30.000 pesetas. Tiene máis datos Xesús Fraga. Non? Eu non o entendía, decía, non, estamos pensando en cousas diferentes. Non? Pero claro, eso pasa tanto aquí como cando emigras, non? Quero dicir, ás veces hai que deslindar un pouco, non? As expectativas que levas e as circunstancias nas que estás, non? En ese sentido, creo que a emigración é un catalizador
e que amplifica o bo e o malo que teñen moitas das situacións, e o mellor, claro, pois toda esta xente que cree que vai facer xeopolítica internacional e logo ten que empezar dende abaixo, non? Pois ten que recalibrar as súas expectativas, non? Igual que un xornal, hai becarios que chegan e creen que, bueno, pois, mira, que hai que empezar por facer os breves, non? E a partir dos breves empezamos a construir, non? Non podes o primeiro día facerlle unha entrevista ao presidente do goberno, non? Creo que é interesante esa visión, non? Pero aínda así, dito todo isto, non, da homoxeneización ou da como as comunicacións converten en obsoletos, non, sistemas polos que nos chegábamos a información e que hoxe están canalizados de outra forma, é certo que a emigración creo que sigue tendo esa vertente, non? O intercambio de ideas, de experiencias, non? Non todo é o laboral, nin a... É dicir, hai outras perspectivas, non? Nese sentido, a min confortoume moito ver como a túa Olivia ía a cotío o British, non? O Museo Británico. Era o que hoxe chamaríamos un safe space, non? Un lugar como unha illa, non? De seguridade e de conforto fronte aos sinsabores, non? Eu algunhas veces en Lugo, entre roda de prensa e roda de prensa, ás veces paraba no Museo Provincial, non? Entraba ali e vía un cadro de Julián Minguillón ou vía un cadro de Tino Grandío, o cadro da Nai, que é alucinante, os cadros de Corredoira. Para min era como unha paréntese dentro dese mundo ás veces áspero, non? Que é o da xornada laboral. Creo que esa dimensión debería estar presente, non? Igual que os emigrantes dos anos 20 construían escolas, e os emigrantes dos anos 50 traían discos, hai como unha vocación, non? De convivir, non? De facer que conflúan en ti eses mundos diferentes, que creo que é un aspecto da emigración que ás veces se pasa por alto, non? Esa polinización de ideas, que son froito da convivencia, da diversidade, non só da sociedade que te acolle, sino das outras persoas emigrantes que están, eses matrimonios mixtos, etc. A min, bueno, creo que é unha das conexións, non, que hai aí, non? Sobre todo no caso familiar de miña nai, non? Que xa, vamos, se ten falado que quería ser mestra e aquí non había os recursos familiares para facelo. E cando chega a Inglaterra, claro, hai bibliotecas públicas, hai museos, hai galerías, hai concertos ao aire libre, nos parques, non? E ela abraza ese mundo cun fervor e cun entusiasmo, non? Que a diferencia de moitas outras experiencias migratorias contemporáneas dela, non? E creo que malia esa igualación, non, das sociedades de partida e de destino, ás veces esas epifanías siguen acontecendo, non? Sí, a ver, o que diste é que é certo, non? A veces caemos no romanticismo, porque ademais a diferencia é clara, cando Virtudes emigra vai porque coñece a unha muller que lle di ven a Londres e ela fará un pouquiño de guía, pero sí que é certo que non vai a ter moitas referencias de como é Londres, de feito alucina o chegar ali unha persoa hoxe que vai a Londres que máis que menos ou xa ten ido ou coñece polas películas ou coñece polas fotografías ou, bueno, o sea, non vas cego. Tú vas ao que, bueno, un pouco o que coñeces de aí, pero sí que é certo que cando escolles un destino como Berlín ou Londres ou París ou Lausanne ou, non sei, ou Florencia, ás veces a idea está moi imbuída no romanticismo porque ti estiveches ali de vacacións. Unha persoa, obviamente, non somos tan parvos de pensar, bueno, pois vou chegar a Londres, vou vivir al lado de Kensington Gardens e vou a ter pasta como decía Alfonso Becerra na última Tempos, para ir ao teatro todos os días, non? Así nun rango entre 50 quid e 250. Obviamente sabemos que non, pero sí que esperamos un tipo de vida como máis glamuroso, se se pode coller esa idea, e despois a realidade pois pétache na cara, non? Porque chegas a Londres, hai que vivir, hai que alugar un lugar onde vivir, o aluguer é caro, tes que irte a vivir lonxe, e todas esas cousas ás veces, pois, aínda que as sabemos, non é que non vayan pensadas,
unha cousa é sabelas e outra cousa é cando se encarnan, non? Cando se fan realidade, cando tes que contar por primeira vez na túa vida, porque a nova emigración quizáis sea ese momento de despois da universidade, quizáis tentaras ter aquí un traballo e non conseguiche ser becario, nin sequera lendo as necrolóxicas, que é moi digno, estou totalmente de acordo, aprendes moito, pero dice que non podo máis, estou como moitos dos meus exalumnos, eu agora vivo desde a testemunha dos rapaces que tiven na aula e que me contan, mira, xa intentei todo, para quedarme aquí por 700 euros, voume a este outro lugar por un salario máis digno. Entón, baste por un salario máis digno, que dentro daqueles parámetros de vida tampouco é que sexa rico. Aquí sí, igual, pois eso, 2.000 libras aquí danche para moito, pero 2.000 libras no centro de Londres non. Pero con todo iso, o centro de Londres dache todo o que ti deis. O sea, sí que hai momentos de, bueno, pois vamos a ver por onde estou, pero teño o Museo Británico, teño o Imperial, teño concertos, teño unha vida cultural flipante. Se che gusta a música, estás no lugar no que tes que estar. Vas a coñecer a xente interesantísima de outros países. A experiencia, si quen quere, se quere mesturar ca xente do lugar, vai a ser super enriquecedora. Outro problema sería, pois, eso, se nos vamos un pouquiño máis, igual a experiencias migratorias anteriores, cando nos cerramos en torno ás persoas que falan o meu mesmo idioma ou que festexamos as mesmas festas. Pero se estás disposto ou disposta a integrarte, a aprendizaxe é infinita, é o que lle pasa a túa nai, non? Chega ali e pode ir a un montón de academias, e hai libros, e lle deixan usar unha máquina de escribir. Entón, o sea, é increíble, se tes ansias de aprender e de medrar, telo á porta da casa, cando aquí ás veces temos que viaxar ao Porto para ir ao teatro, a unha determinada obra, ou a Madrid. Entón eu creo, ou gustaríame, pero esta parte xa é porque un pouco soñadora pola miña banda, pensar que as persoas que volvemos e que aproveitamos ese safe space, queremos o mesmo aquí. Entón que ao principio estás simplemente adaptándote, simplemente con moitas aspas, a volver, que ten moitas cousas boas, pero que botas en falta outras cousas, pero no fondo chega un momento que dis, e por que aquí non? Por que aquí non podemos ter este dereito? Por que aquí non podemos ter este museos? Por que este colmeiro está aquí e non a exposición e a disposición de todo o mundo? E eu creo que un dos cambios que vexo en moitas persoas e que me gustaría e desexaría seguir vendo é como a migración continua, nómade, retornada, como lle queiramos chamar, sí que chega un momento en que di, vamos a ver, está moi ben queixarse de que aquí non hai, pero eu que teño experiencia e eu que o vivín e que observei estas outras cousas, eu teño que ser tamén motor para crealas. Porque pouco a pouco nos vamos interesando, pese ao desgaste que pode ter, non, claro, a nivel económico, porque non volvemos cos cartos da emigración do pasado, cos que tiñan ese éxito laboral, pero sí que volvemos cun bagaxe cultural dabondo e con interese por ir intentando modificar o lugar no que estamos de cara ao que nos gustou do lugar no que estivemos, non? O que esas procuras de mellora, pois os museos ali eran así, a min gustaríame que fosen deste xeito, as charlas ali eran así, os libros, todo, promocionar, ser un pouquiño rapunantes, non? Non só criticar no bar, sino que meternos tamén a intentar modificar o mundo desde a nosa experiencia. E eu creo que tamén desa experiencia, non sei se che pasa a ti, que levamos aí un pouco cargado como unha especie de chip de soldado que fai que vas a outra cidade para lecer, non para nada así, e chega un momento que estás tranquilo, estás tomando uns cafés, estás ca familia ou cos amigos e acabas pensando, e a min gustaríame vivir aquí. Canto tempo podería estar aquí? Canto necesito para probar se este sitio me gusta? E que no fondo tes como un plan de escape sempre preparado. Bueno, estou ben onde estou, pero se todo fose mal, podería empezar de novo neste sitio. E buscas outras cousas. Buscas de entrada, polo menos no meu caso, eses lugares. No meu caso, neste momento, busco que teña mar e que teña museos. Bueno, e se tocan os Strokes, mellor. Pero vamos, tampouco hai que poñerse tan específico. Non sei como levades vos. A min, o que acabas de decir ti, para min é unha das cuestións máis importantes, non? Esa bagaxe de experiencia. Lembro que hai uns anos lera unha reportaxe nesas páxinas, non? Como se lle chama habitualmente as páxinas salmón, non? As páxinas económicas dos xornais,
que non sei se era en el país ou en el mundo, falaba da dificultade que tiñan as grandes empresas, e falaba a nivel español, para tirarlle partido da experiencia do persoal que estivera facendo estadías no estranxeiro, non? Poñía varios exemplos, por exemplo, un banco que abre unha sucursal nos Estados Unidos, manda ali persoal que están ali un par de anos e logo chega un momento que volven, non? E, claro, esa persoa volve cuns coñecementos, unha experiencia, unha bagaxe que supón un valor engadido, un enriquecemento para a actividade da empresa matriz, non? E realmente non sabían aproveitalo. É dicir, trasladando eso á experiencia galega, non hai lugar no mundo non que non estivesen galegos ou non haxa galegos actualmente, non? É dicir, eso sí que é unha rede global hiperconectada na que podería estar circulando a información constantemente e da que todos poderíamos tirar proveito, non? Un pouco como que falaba antes das escolas dos indianos, pero en tempo real multiplicado a enésima potencia, non? É dicir, ese know-how, non, de como funcionan as cousas en Australia, como en Escandinavia, que, é dicir, temos a infraestructura posta, non? Só necesitamos que flúa esa información en beneficio de todos, non? E para iso hai que volver a pensar outra vez en termos de conexión e non en termos de dentro e de fora, non? E igual que flúe a información desde distintos puntos, nós tamén podemos facer que a nosa información saia, non? E que vexamos o mundo e que o interpretemos á luz deses coñecementos da xente que temos espallada, pero tamén dende a nosa posición cultural e dende a nosa tradición, non? Hai unhas semanas estiven en Irlanda, por xentileza de Catherine e de Martín Veiga, e visitei o museo de Dublín, non? O EPIC, o Museo da Emigración. Eu ia un pouco coa idea de ver un museo moi parecido ao que acababa de ver en Amberes, da Red Starline, non? Que era un museo de emigración canónico no que, pois eso, había as maletas, os documentos, toda a experiencia dende o punto de vista dos migrantes. En Dublín atopeime unha cousa xustamente, non vou dicir o contrario, pero sí dende outro punto de vista, non? E había unha instalación, digamos, audiovisual que pasaba unha mensaxe que decía: a emigración é unha historia de sufrimento, desgrazamento, de sacrificio, pero tamén unha historia de poder e de colaboración, non? E todo o museo o que decía era: ei, terrícolas, xentes do mundo, mirade todo o que lle debedes aos irlandeses. E que o mundo non sería igual sin os irlandeses, non? Mirade, o claqué inventámolo nós. A música, os premios Nobel da literatura, non? É dicir, cun orgullo non esencialista, nin inmobilista, nin ensimismado, pero sí de reivindicación do noso papel. É dicir, alá onde haxa un galego hai unha embaixada, un consulado potencial da galeguidade. E volvemos a ese soño da xeración nós, de Galicia célula de universalidade, que non hai povos máis universalizados. Igual que toda esa información ten que vir cara a nós, nós tamén podemos proxectar a nosa diplomacia cultural, o noso poder brando, e a verdade é que témolo todo, non? É dicir, unha lingua, unha tradición literaria, unha gastronomía, unha paisaxe, unha arquitectura, non sei, ocórrenseme mil cousas, non? Polas que facelo circular polos vieiros da emigración. Pero claro, para iso hai que ter en conta ese cambio, non? Desa percepción, non? Cando estiven en Bos Aires hai uns meses, supoño que os que pasachedes todos por esa experiencia, que ir ao Colexio Santiago Apóstolo e ver ali as reliquias de Castelao, non? A pluma, os lentes, o escritorio, o famoso cadro da derradeira edición do Mestre, a máscara mortuoria. Eu quedei impactado, non? Imagino que é lóxico, non? E cando volvín, eu comentei unha persoa
galeguista, culta, formada, pioneiro no seu eido laboral, unha sensibilidade exquisita. El escoitábame e o primeiro que me dixo foi: eso todo hai que repatrialo. Repatrialo, non? Repatria, é dicir, para min, o feito de que estea alá xa é unha patria, é dicir, é tan patria iso como Coristanco. Temos que velo de outra forma, non? Sí, hai parte de nós ali, o sea, por moito que marches, a parte de nós que os amigos, o sea, hai... Mira, eu recibín hai nada unha mensaxe por WhatsApp dun amigo de Sheffield, mandoume unha ligazón a unha inmobiliaria. Entón, ponme, recoñeces a casa? E era a miña casa de estudiante dali. Claro, era un complete makeover. Coincidían as paredes, a parte de fora, e por dentro era maravillosa. Nos vivíamos nunha casa baratísima, vivíamos 4 persoas, eu era a única que non nacera no Reino Unido, que tamén foi por elección, por eso que decía que eu quería mesturarme, mergullarme, entenderlo todo, non, e aprender ver a lingua. É unha casa chea de música, todos eran músicos folk e facían outra cousa maiores. Entón, sempre había música na casa. Para o bo e para o malo. Sempre había música para pasalo ben e sempre había música cando había que traballar tamén a deshoras. Era unha casa que era un caos. Sempre había cuncas de té por todos os lados. Non había unha superficie limpia. Había montañas de roupa. Ti ibas apartando as cousas, non? Eu teño memorias de ver Pride and Prejudice con xente debaixo dun duvé durante horas e horas na fin de semana, e agora mirabas esta casa que era tal cal como, bueno, non sei, eu creo que a poñen en Ikea e queda así, non? E digo, pois a verdade é que a recoñezo pola dirección e polo que me pos. Decíame a miña moza, que foi a persoa, estas coincidencias, non, que teñen as historias e a humanidade e a migración, foi a persoa que se mudou da casa entre eu e a súa moza actual. Está pensando en comprala agora. E digo, sería maravilloso, porque se pecha o círculo, volvedes para The Pines e vamos todos outra vez, non? E esa é a mellora que queres, porque eu pensaba, se non tivese volto, igual agora mercaría esa casa. E tería a miña vida aí super feliz tamén. E botaría de menos non ter unha casa en Compostela ou non ter a posibilidade de estar aquí máis do que quero, pero eu recoñezo que incluso con esas paredes distintas, cas escaleiras ca moqueta distinta, co baño totalmente distinto, eu recoñezo a chimenea que non ía, onde tiña o meu estante, e tiña o meu libro da historia de Londres. Eu, ainda hoxe, ás veces, me ergo medio dormida, estou pensando que necesito atopar un dato dese libro, e pásame como a ti. O localizo, tino mentalmente no rocho da tua casa e digo, está no estante da fireplace. E despois dis, como vai estar aí? Se leva sin ir ali 15 anos, como vai estar aí? Pero está ali. E as historias que compartín con eles están ali, e os lugares levanme a que esa tamén foi ou é, eu creo que non son capaz de decir de foi, é a miña patria ou matria, ou eu teño un vínculo con ese lugar. Cando sae Londres na tele, emocionome. Eu vexo ves Tower Bridge e dis, casa, non? O sea, sí que teño esta sensación, eu falo con María ás veces, non? Chega agosto e vai ser o Fringe, e estás nerviosa, porque tiñas que ir ao Fringe e estás aquí. Tiñas que ir ao Globo de Betanzos e estabas nunha escola na zona do sur de Londres. Sigue sendo parte do que viviches e vivíchelo con moitísima intensidade. Eu creo que esa é unha das maiores riquezas. É que no teu libro queda moi claro que unha casa e un fogar son cousas distintas, non? Creo que hai unha canción de Love, non? É Arthur Lee, House is not a home, non? Nese disco maravilloso de Forever Changes, creo que... Bueno, non sei se dicirche que te sorte ou non. Eu unha vez busquei en Google a praza onde vivía a miña avoa nos últimos anos de emigración londinense, Kensington Square. Claro, un enderezo super privilexiado, non? A fachada da súa casa era unha fachada do século XVII, estilo holandés, que estaba de moda naquel momento.
e por dentro estaba todo como compartimentado en pequenos cuartos, onde vivía xente maior, prácticamente, toda, xubilados, porque eran vivendas sociais que estaban subvencionadas. O seu cuarto fixen o cálculo, eran 3x4, 12 metros cuadrados. Non tiña aseo dentro, o aseo estaba fora no corredor. Pero claro, ela marchou dali no ano 91, viviu ali os anos 90, os anos 80, finais dos 70, pero cando eu entro en Google e poño Kensington Square Property Prices, claro, empezo a ver 4 millóns de libras, 5 millóns de libras, é inasumible, non? Onde ela viviu antes, en Fulham, eran 2 torres destas os high rises, non? Icona, do brutalismo. A raíz do incendio da Torre de Grenfell, fixose unha inspección dos sistemas de contraincendios de todas as edificacións análogas e atoparon con que estas 2 torres, Hatton Point, non cumplían os mínimos de antiincendios. Pois que fixeron? Derrubaron as torres e están as reconstruindo. Aí viviu a miña avoa coa súa amiga Amalia, que faleceu este verán, e Amalia era a propietaria do flat, que estaba no derradeiro piso. Logo vendeuno antes de volver. Bueno, pois eu, claro, teño un interese lóxico por ese lugar, non? E seguín as noticias que ia atopando na prensa londinense sobre como se estaba desenvolvendo o proceso de derrubo e de reconstrucción. A promotora non só vai reconstruir o edificio, sino que vai facer 100 vivendas máis. É dicir, o beneficio ten que sair por algunha parte. E non só iso, sino que mercou aos propietarios os pisos, pero eles atópanse con que lles pagan 400.000 libras, que pode parecer unha cantidade elevada, pero é que no barrio xa non hai nada por menos de 600.000. É dicir, teñen que marchar do seu barrio. E ese era un lugar onde nos 70 chegaban os emigrantes, como Elscott e outros barrios, porque eran barrios pobres, e aí asentaban os emigrantes, igual que os de Xamaica asentáronse en Notting Hill. Notting Hill agora non ten nada que ver con ese barrio dos anos 50. É dicir, as periferias e os centros tamén mudan, tamén se van movendo. Outro argumento máis para non pensar en termos de dentro e fora, senón que a espacialidade é moito máis tridimensional do que cremos. Mira, ahora que dixe Xamaica, acordeime da narrativa da diáspora, non? A min encantan os poetas xamaicanos de Londres. E aparte o que decimos, eles integran ese, non sei se chamas de dialecto, pero desde logo sotaque particular na súa voz e na súa forma de falar, tanto a creación literaria como o diálogo actual. E eu creo que tamén, cando chegas desde aquí, te sorprende un pouco, ou te sorprende un pouco, porque dices, pero si esta persoa naceu aquí, non? O sea, os seus pais sí que viñeron de Jamaica, pero ele naceu aquí, e aínda así conservan, que me parece supervalioso, a identidade propia. Eu sí que teño aí notas no libro, unha neura que a identidade propia. Eu creo que por moito que vayamos a outro lugar, pois que somos quen somos e que todo suma, pero que non temos que perder as nosas raíces. E eu creo que tamén, desde a nosa emigración actual, de novo, falando ca rapazada que sae, é algo que está quedando moi ben, porque eles, cando volven, sí que di, pero ali estaba moi ben por estas cousas, ali aprendín isto, pero da miña casa eu teño estas costumes, estas tradicións, estes valores, teño esta lingua propia. Sí que recoñecen moito máis a lingua propia cando volven, que mira que lles damos a lata no instituto de isto é un tesouro, pero, pois hai que sair e velo, non? The grass is greener on the other side. E que eles están conservando moitísimo, non? Que non chegan aquí dicindo o de fora, o do alén, é mellor. E eu, cando estaba ali, traballando na universidade, obviamente estás con moitísimas persoas de moitísimos lugares. E, en xeral, pois eso, persoas de Francia, de China, de Italia. Sí que estaba esta outra idea, non? De que o mellor
era o novo e non o que deixaban atrás. Que a mí me xeraba certa melancolía ou certa depresión, porque eu creo que non é nin tanto o que temos aquí, nin o que hai ali, é a conxunción de todo, pero sin perder, sin globalizarnos, nin xentrificarnos, sin que o Starbucks teña que ser a única tenda de café que exista en todo o mundo, non? Hai cafeterías locais que o fan estupendamente e a mí me gustan máis. Pois tamén me gustaría que unha cafetería local estivese en Sheffield defendendo o tipo de café que se fai aquí, non? Ou a tortilla de patatas, que non sei se a túa experiencia como persoa que viviu en Londres e naceu con persoas inglesas facendo tortilla de patacas, a miña dá pa o libro, eso nunca se pareceu unha tortilla. Tiña ovos e patacas xa. Vin unha vez un cociñeiro británico facer unha tortilla de patacas na tele e poñerlle fiuncho por encima. Fiuncho, a que nunca eso virades, non? Fiuncho na tortilla de patacas. E cando acaba, o tipo todo orgulloso di: "There you go, Spain on a plate", non? Digo, machiño, ti estás un pouco equivocado, non? Pero é interesante eso, non? A través dos sentidos, non? Eu, cando creo que a Ana non cheguei a contarlo, non? Cando estiven en Varsovia, pedíronme un artigo sobre Domingo Villar, non? Acababa de falecer. E daquela, eu esa mañá estaba vendo a cidade, contestei e dixen, sí, vou ao hotel, escribocho agora, pero tiña fame, parei a comer antes, non? E o primeiro sitio que vin foi un vegano. E na lista de pratos do día poñía pementos de Padrón, non? E claro, non puiden evitar decirlle ao camareiro: eu vivo a 50 kilómetros de onde se cultivan eses pementos, non? Que seguramente eu estaría mintindo, non? Non creo que fosen, non? Credes que en Varsovia, en abril, os pementos que había ali eran de Padrón, mismamente? Variante, como pon o súper. Os pementos de Padrón xa chegaron a Portugal. Non creo que a produción de Prensa Portugal. Por lo tanto, tampouco creo que a produción de Prensa Portugal e Varsovia. Claro, pero entramos nese terreo do que falábamos antes, da diplomacia blanda, non? É dicir, mira, diplomacia cultural, perdón, poder brando. Este sitio existe, está no mapa, ven de algún sitio, non? Como un recordatorio permanente, non? Un punto de ancoraxe, non? Unha xeolocalización que te leva a un lugar, non? Eso son desas cousas que ten a migración. Non sei como imos de tempo, María. Sí, pois hasta aquí. Ou se alguén quere... Eso xa é cousa do público. Bueno, pois, moitas gracias. Lamento non ter máis tempo para abrir a quenda de preguntas, pero temos unha cita. Sí. Igual podemos seguir coa conversa agora durante o xantar e retomamos a xornada pois ás 4 da tarde. Solo quería decir que lle vexo unha solución, que cando traduzas ao inglés e vendas 4 millóns de copias, podes comprar a casa da tua avó. Eso, vamos a ver, como consigas nos invitas a cup of tea ou algo, non? Bueno, pois, por decir iso... Ou os pementos de Padrón, ali en Kensington Place. Creo que Eduardo Mendoza, cando gañou o Premio Planeta, como eses cartos non nos necesitaba con urxencia, pois decidiu facer un investimento e foi mercar un apartamento en Londres. E pensaredes vos, pois o Premio Planeta, creo que naquele momento eran aínda 600.000 euros, pois prácticamente na operación foronse todos os cartos. Pero o home está feliz porque non só ten un apartamento en Londres, senón que creo que triplicou o seu valor dende entón, non? Así que o que parecía nese momento unha inversión fora de sentido, pois... Aí está. Moitas gracias.